pero eu traía unha mensaxe moi clara, e unha mensaxe que quero que lle leve a todos os irmáns galeguistas que conviven, ou que están con ese paradiso que temos reservados toda aquela xente que sentimos profundamente Galicia. E é o feito irrenunciable de que os mártires sobreviven na memoria de nós todos aos seus propios redores. E para sobrevivir na memoria tamén hai un compromiso no galeguismo do século XXI, deste galeguismo que nós hoxe representamos, que é tratar de revisar todos eses procesos, porque queremos que se recoñeza que fostes de algún xeito ben paseados ou ben fusilados non aplicando unha legalidade, senón aplicando ou perseguindo unhas ideas. Evidentemente, unha intervención máis amplia, eu só vou presentar o dato de Manolo e máis de Chesky. Hai unha cousa que me quedou sempre na memoria, que é unha frase de alguén que non lembro, que di que hai ideas que escravizan os homes e hai ideas que os liberan. Eu creo que o galeguismo, as ideas galeguistas, son as ideas que liberan os homes, que os fan ser consecuentes co seu país e que os fan incluso entregar a súa vida por ele. Evidentemente tiña razón Bachelao cando decía que non enterran cadáveres, enterran semente, e esa é a realidade de ese mismo, porque estamos aquí para dar fe e dar testemunha dele.